Todas as alarmas saltaban ao redor da 1:15 da madrugada no número 4 da Rúa Riestra, en pleno centro de Pontevedra. Nos despiertan ellos mismos, los de arriba nos despiertan porque había mucho fuego y mucho humo. Ese fue el momento de que todos tomamos la decisión, viendo todo, en bajar viendo todo eso, ¿no? Una película, de verdad que sí, ha sido una película. As lapas comezaron no segundo piso esquerda do edificio por causas que aínda se están a investigar. Pronto se estenderon polo inmoble, principalmente os andares superiores. Os pisos son de madeira, as escaleiras de madeira, os teitos de madeira, incluso o que é a cuberta está con panel sándwich, co cal pois un material moi inflamable e foi moi difícil, ou está sendo aínda moi difícil, controlar o lume. Ao redor das 6 da mañá os bombeiros deron por controlado o lume, pero pasadas as 7 as lapas reaviváronse, polo que os efectivos continuaron traballando no punto boa parte da xornada. A cuberta, con ese panel sándwich e o falso teito, pois é moi difícil chegar a ese lume que se reaviva co calor, e entón o que se fai é estar continuamente enfriando. A pesares da intensidade do lume non se rexistraron danos persoais, pero si foi preciso evacuar os 20 veciños do inmoble afectado e os de ata 5 edificios lindeiros. Os últimos que non conseguían saír foron desaloxados polos bombeiros pola ventana, que son os do segundo piso do edificio incendiado. Non sufriron danos, nin feridas, como moito unha pequena queimadura no desaloxo. Dos veciños afectados, os inquilinos do primeiro piso foron realoxados noutras vivendas do mesmo propietario. Todo se perdió del núcleo familiar, todo, absolutamente todo, no tenemos nada, simplemente lo que tenemos puesto, una que otra documentación y nada más, todo. En canto os habitantes do segundo andar ubicáronse en dependencias municipais. Cubrir todas as necesidades que sexa necesario de aquí a que poidan poñerse a andar e ver cal é a situación, porque xa digo, nin cartos, nin documentación, nin chaves do coche, nin absolutamente nada. As perdas dos habitantes do edificio hai que sumar o estado no que quedou o inmoble. Algunhas partes colapsaron polo efecto das lapas. Colapsou a parte superior da escaleira, xa había unha parte da cuberta afectada que xa se abrira, xa no primeiro incendio, e agora sí que empezou a colapsar pola parte posterior. De feito, tras a inspección do Servizo de Arquitectura Municipal acordouse a demolición do pinche do edificio para evitar o seu colapso. A intervención realizarase mañá pola mañá, así que o Concello volveu ordenar o desaloxo dos edificios lindeiros para garantir a seguridade dos veciños.